Sempre tiven un soño que foi dar forma ao meu proxecto. Foi como unha recompensa a todo o traballo levado a cabo durante moitos anos. Pois para acceder ao viveiro de empresas só tes que estudar, pois neste caso en Ribadeo, na Porta da Auga. Realmente axudoume bastante. Primeiro, poder contar gratuitamente con unha oficina, con acceso a internet, con todo o necesario para poder darlle forma a esa idea que eu tiña na miña cabeza. Despois, en canto a asesoramento. E tamén, durante o tempo que eu estiven ali no viveiro de empresas, tamén puiden optar a cursos de formación, que o cal me axudaron a poder ir desenvolvendo toda esa idea que eu tiña de negocio. É unha boa ferramenta porque, no meu caso en concreto, tiña idea. Sabía máis ou menos como lle quería dar forma, pero dende o plano pedagóxico, non dende o plano empresarial. Entón, ao estar no viveiro, contas con moitos asesores, contas con formación, contas con o apoio do profesorado, e a verdade é que foi un empuxón importante para poder levar o meu proxecto a cabo.